A Mancomunidade de Barbanza Arousa continúa a avanzar na recuperación do patrimonio industrial mariñeiro coa musealización da antiga salgadura do Touro, un proxecto que converterá o espazo nun novo atractivo turístico e cultural. Dende a Mancomunidade de Barbanza Arousa visitaron as obras de rehabilitación e musealización das antigas plantas de salgadura e secadoiro de polvo situadas nas praias de Area Secada e o Touro. O proxecto permitirá recuperar un espazo histórico vencellado á industria pesqueira e conserveira, convertendo nun museo centro de interpretación dedicado á memoria de salgadura, unha actividade clave no desenvolvemento económico e social de Ribeira entre os séculos XIX e XX. Este proxecto constitúe unha gran ruta para ofrecer unha viaxe ao visitante a través do pasado e o presente da salgadura, da conserva, en xeral da transformación dos alimentos. Algo moi importante neste territorio, algo que forma parte da idiosincrasia da xente deste territorio e que sentimos que temos que poñelo en valor. Ademais, respondemos tamén ás novas tendencias turísticas nas que xa está demostrado que hoxe en día o visitante, o turista, busca experimentar e non tanto ver, non ser un mero espectador, senón incluírse dentro do relato do propio destino. A actuación inclúe a recuperación da fábrica, das vivendas anexas dos traballadores e do secadoiro do polvo, ademais da instalación dunha iluminación ornamental eficiente e a creación de contidos dixitais para mellorar a experiencia dos visitantes. Durante a visita, o presidente da Mancomunidade destacou que esta iniciativa busca conectar o visitante coa historia e coa identidade da comarca. O obxectivo é crear unha experiencia próxima e viva, na que quen nos visite non sexa só un espectador, senón que poida sentirse parte da vida e da historia deste territorio. Esta gran ruta continuará tamén noutros puntos da nosa comarca, na Pobra do Caramiñal, cas visitas inmersivas ao barrio dos Cataláns, en Boiro, co Museo da Conserva, e en Rianxo, ca creación de novos espacios enogastronómicos no Museo do Mar. Pola súa banda, a alcaldesa de Ribeira puxo en valor o potencial turístico e patrimonial do enclave Area Secada o Touro, recentemente incluído no Plan de Cultura Marítima de Galicia como unha das áreas destacadas do litoral galego. De logo, este tipo de postas en valor, de accións, non? Que neste caso facemos a través do Plan de Sustentabilidade Turística impulsado pola Mancomunidade de Barbanza Arousa, pois é un puntazo porque a nosa mancomunidade, a nosa comarca é nomeadamente pois tamén como capital desta comarca. Ribeira é un enclave turístico espectacular, vivimos nunha zona na que temos pasado, decía Fátima, e o estamos vendo pois poñendo en valor restos, como digo, históricos do patrimonio como este que van a darlle un viaxe a todos aqueles os que nos visiten, non? Dende a Mancomunidade tamén subliñan o papel da enogastronomía como ferramenta para desestacionalizar o turismo e atraer visitantes durante todo o ano. Captar ese visitante gastronómico, que é un visitante que soe ter un gasto maior no territorio que visita, é un visitante con maior calidade porque respeta o territorio no que está e, ademais, desestacionaliza o turismo porque o visitante no gastronómico soe participar ou visitar os destinos durante todo o ano, incluindo tamén a tempada baixa. O proxecto forma parte do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino Viaxe a través da Historia dos Sabores, promovido pola Mancomunidade de Barbanza Arousa co apoio da Axencia de Turismo de Galicia e financiado con fondos europeos Next Generation. O Plan de Sustentabilidade Turística da Mancomunidade está deseñado como unha gran ruta para descubrir Barbanza Arousa a través dos sabores e da historia. Un percorrido que fala do mar, das fábricas, das adegas e tamén do traballo e do sacrificio de moitas xeracións que fixeron posible o que somos hoxe. O investimento total das actuacións supera os 200.000 euros. Creo que poñer en valor pois todo este territorio, dende logo, nos vai a poñer tamén no foco dese turismo de calidade que precisa a nosa comarca. Vamos a poñer 250.000 euros desos fondos Next Generation da Mancomunidade para mellorar toda esta zona, estáse facendo pois a rehabilitación, como estades vendo, e tamén hai unha partida pois tanto para a iluminación, que creo que é importante tamén unha vez que se visite porque aínda que este enclave é espectacular de día,
tamén é moi bonito poder visitalo de noite. O futuro Museo da Salgadura de Touro aspira así a converterse nun novo referente cultural e turístico da comarca, recuperando a memoria dunha industria que marcou durante décadas a historia e a identidade mariñeira de Ribeira.